A ver, eu creo que estamos aquí individualmente. Eu estes días, xa non sei se é da vella, da nova política, vexo moita xente que debe escoitar eses programas de altas horas da radio porque sinten psicofonías, non? Eu vexo, por exemplo, no PSOE, xente que se presenta unhas primarias, digo, porque a xente mo está pedindo e sinto xente... Eu vim aquí, ninguén me pediu nada. Estou aquí, non creo que haxa moita xente fora esperando polo que nos digamos, non creo que o país estea neste momento parado á espera do que nos decidamos. Veño aquí porque teño unhas ideas, porque creo que hai que traballar, porque creo que iso hai que facelo conxuntamente e haberá que facelo tamén con ferramentas novas. Porque efectivamente coñecemos moitos, algúns afortunadamente non, hai xente nova tamén, pero as ferramentas que utilizamos até o de agora non nos serviron. Que pretende facer este foro? Na miña idea, tal e como eu interpreto que pon aí o manifesto. Non sei se hai tribus, haberá xente de diferentes procedencias, pero que coincidimos aquí un a un e un a unha. Coincidimos porque temos algunhas ideas en común, porque queremos que esas ideas se trasladen á práctica, tamén a través do servicio do goberno, como fan os compañeiros que están aquí, de Vimianzo, de Maceda de Tribes, da Pobra, de Valdodubra, de Salceda, e concelleiros de Boiro, de moitos outros lugares que están no facendo día a día. Temos que facelo a nivel de país, e Galiza ten que ter unha representación tamén de seu noutros lugares, noutros foros. Pero cando nos juntamos aquí non é nin para montar un partido, non é para exercer como lobby ou como grupo de presión nas reunións de En Marea ou de Mareas en Común ou Marea.gal, porque eu confeso que me perdo. E tampouco é para pillar cacho nunhas candidaturas, non se trata diso. O que facemos cando nos juntamos aquí é poñer experiencias en común, dar un debate tamén de ideas e dicir queremos participar, apostamos por candidaturas de confluencia, por certo, estaría ben que os que até agora seguen dicindo que non, como BNG, caísen da burra tamén, participasen desas candidaturas, eu creo que nos temos que facerles ese chamado, pero logo hai que dar ese debate de ideas, decir que, por exemplo, iso que se fala da plurinacionalidade é unha relación entre iguais, non unha relación xerárquica, unha relación entre iguais, de igual a igual, de cooperación, pero sempre que se recoñeza que nós non dependemos de e non estamos subordinados a ninguén. É que o que se fala do dereito a decidir non é só recoñecelo, é tamén exercelo. E nós queremos tamén exercelo, non só que non o recoñezan, senón contribuir para exercelo modestamente. Eu creo que iso é o que nos une e xa remato. Así que, moito ánimo e adiante.